Vamos a estar aquí toda a tarde. Xuraría que quedáramos a 7. Deixa iso. Papá. Acabamos de enterrar o meu pai. Ten un pouco de respeto. Xa, ese vello amarrado e testán que nunca solta un can. Brais. Que? Que bonito pareado. É o que di sempre papá. Nunca dixen tal. Ai, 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 ai. Morro dos pés. Con eses taconazos. Pero a próxima deixas más túas, parecen comodísimas. Este tipo ten que gañar unha pasta. Os cartos non nos son todo na vida. Pero axudan. Vaya se axudan. Que a todos vos gusta vivir ben, eh? A que sí? E a quen lle debedes? O voso pai. Deixa estar, Sabela. Non te quites méritos. Canto mellor che vaya máis xogos da Play podo mercar. Eu quero-te por ser quen és, non polos cartos. Moi cariñosa, Ruth. Iso está moi ben. Pagasme a viaxe por Europa? Xa che dixen que non. E ademais por insistir quedades sen neve, sen playa e sen club de campo. Que? Mamá, o que fixen? Ai, Moncho, non che parece un castigo un pouco duro, home? A min doeme máis que a eles. Seguro. Disculpe la demora. Son Lorca Acevedo, abogado do seu pai, supoño. Sí, claro. Ante todo, meu máis sincero pésame. Ai. Por favor. Don Manuel deixou grabado un vídeo testamento coas súas derradeiras vontades. Se lles parece, podemos visionalo. Cara onde teño que mirar? Seguro que estades todos aí agardando a que o vello solte os cartos. Pois xa o podedes esquecer e descobrar por riba do meu cadáver. Merda. Tiña tanta vitalidade. Fillo, se polo menos tiveses un traballo serio. Que sei, nun banco, pero non. Es un papamoscas, un paspán. Sempre estaba co mesmo. Sempre co mesmo. O meu home é empresario, eh? E dos vos. Vale, deixa, cariño. Non podería descansar tranquilo sabendo que estás ao cargo. É mellor así. Non entendí. Que quixo dicir? Ai, que ainda estou aquí, ainda estou aquí. Como algo teño que dixarche. Encoméndoche a quen me acompañou estes anos de enfermidade. Non como a vos, desagradecidos, mangantes, que só viñades para pedir diñeiro só. Como abogado, don Manuel, fagolles entrega formal do primeiro ben da súa herdanza. Sí, sí. Un can? Xa está. Non, os seus accesorios. Vais. Fillo, a lei non me permite deserdarte. Así que isto é o que imos facer. Volveredes a Río Caldo, o lugar onde naciches e están as nosas raíces. Se conseguides cultivar algo, o que sexa, cuidar do gando, arranxada a casa familiar, se facedes todo isto, herdarede o meu patrimonio. E se non, arrañala. Todo isto ten que ser unha broma. Seguro, o avó era un cachondo. Pateco, estes non viron un sacho na súa vida. Aquí ten
A copia do testamento. Un plano de zona. E unha foto da casa familiar. Que che parece? A terra dos meus devanceiros. Da miña infancia. Se pensan que vou limpar todo isto, están moi confundidos. Que? Entras? Sí, claro. As mulleres primeiro. Ai, non. Esta é a tua casa. Os teus devanceiros e a tua infancia. Vas ti diante. Ay, mira, Lupita, que asustada está. ¿Qué pasa, Lupita? Moi bonito. Shh, shh. Non escoitastes algo? Que? É pra hoxe? A mula colleu a baixa e que encarga son eu. Ala, Brais, axúdalle. Cariño, ala. Isto así xa parece outra cousa, eh? Ten o encanto do rústico. Di que sí. O rústico levase moito. Ata poderíamos montar unha casiña de turismo rural. Ai, unha bilbaína. A cociña. E funcionará o tiro. Estás ben? Ai, que noxo, teño acompañado chan. Xa está. Veña, veña, veña. Que non nos venza o desánimo, eh? Isto só necesita auga, xabón e un pouco do espírito dos Macías. Pois medo polas pernas. É o can. Estás cagada de medo. Vaya merda. Que fai? ¿No topou algo? ¿A que sí, Lupita? ¿Qué é isto?
Cagadas de rato. Solta iso! Solta! A saber cantos virus hai por aí! Veña, isto é o máis san que hai. Se ata cheira a saúde. A min cheira me esterco. Se cadra podíamos inspeccionar a casa e despois mirábamos de facer a cea. Quererá dicir que faga a cea. Brais, busca a chave da luz. Que claridade, eh? Que amplitude, eh? Que espazos. Que... Quero un aumento de soldo. Isel, non é o momento. Home, non. Máis espazos, máis metros, máis que limpar, máis cartos. Podemos che botar unha man. Que? Xa falaremos. Mirade que moble. Aquí guardaba eu as miñas cousas. De pequeno tiña un trompo de buxo que era a envexa de todos os rapaces. O qué? Un xoguete. Como a PlayStation, pero bruto. Tiña que estar por aquí. Non é máis que un rato. Baixa, mamá. Unha rata! E dos gordas! Sí, cariño, sí, que aquí ata ratas están ben mantidas. Xa manchou. Veña, baixa. Quero volver a México, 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 quero volver a México. Non, pero... Isel. Isto dentro duns días parecerá unha casa de verdade. Ademais, aquí o aire é moito máis puro. Respira. Vas comparar esta calma co ruido do DF. Atopei a chave da luz! Se tal damos un premio. Parece que non funciona. Cala, Lupita. Marcho! Marcho! Eu sempre fun de cidade. O campo é para os animais. Non. Ti é a única que sabe planchar e limpar. Non nos podes deixar tirados. Xa se mañarán. Yo que non fuxa! Para aí! Isel! Isel, non me podes deixar soa! Ti és como unha irmá para min. Unha irmá pobre. Pero, irmá, a fin e ao cabo. Oña, muller! Xa verás como acabas por a facerte o campo. Tranquilos, non pasa nada. A Lupita mordeulle o rato, pero está ben. Isel! Fora! Anda, tens que confiar en nós, todo vai ir ben. Claro, ti tías da nosa familia. Pero non chores, muller, non chores. Sentirás-te moito mellor cando probe as maravillas da gastronomía local, eh? O polvo, o churrasco, o raxo con patacas, o cocido, o racón con greno. Isto é vida, filla. Boa comida, aire puro. Percibe o olor dos piñeiros. Igualeño que ambientador do baño. Ai, isto está no cu do mundo, non teño cobertura. Eu nunca usei móvil, nin tiña consolas. Xogábamos con caixas de cartón. Co que fose. Contallo a Brais. Vai encantar. Aquí a xente che de outra maneira. Ei, mira. Xa verás. Ven. Ei! Sei que ha quedado un bo día para sachar. Ainda que por aí parece que quere vir tormenta. Ei! Sopra norte. Non creo que me colla frío. Onde este un bosacho que se quita a calefacción? Papá, o mellor está mola molestar. Non te deixes enganar. Debaixo dese aspecto rudo, agóchase un gran corazón. Os meus pais tamén eran labregos. Eu seille ben o que é traballar a terra. Pois se quero un sacho, teño outro aquí. A estas alegres xentes gústalles amosar os seus costumes. Non
non se acordará daquela canción que dicía a saía da Carolina ten un lagarto pintado. Papá. Cando a Carolina Papá. baila... Papá. o lagarto... Que é mellor que marchemos, que ainda non compramos nin a cea. Vale, tes razón. Marcho! Miña filla ten algo de fame. Como din aquí, aboriño. Se verás como non tarden a aparecer na casa cuns chourizos. Non sei xente máis desprendida que a galega. Onde vais, el? Está limpando o baño. Dixo que se non volvía en 2 horas que chamásemos os bombeiros. Se imos quedar aquí, é mellor que recollamos. Vai levando todas estas caixas. E que vas facer ti? Eu? Relaxarme un pouco, fillo, que con todo este estrés teño os nervios de punta. Vai ser emocionante vivir aquí. Es que non se chegue! E que fago? Quietiña. Quietiña, Leticia, quietiña. ¿Ves que molesta a los veciños? Tranquila, tranquila que non morde. Non hai mellores hortas que as de Río Caldo. E verás cando probe os tomates da casa, os pimentos da casa, as patacas da casa... Os grelos da casa, o repolo da casa... Ei! Mira, filla! A bella maceira. Parece mentira que aínda siga en pé. Ímola ver. Ai! Piqueime! Nada, filla, nada. Quieta, quieta. Son silvas. Son silvas. Aí está. Cantas cravei cando era eu neno. Si quedaches. Aquí! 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 Tomaba eu o bocadillo. E que boas estaban estas mazás. Ai! Magua que non esteamos na época. Papá, ven alguén. Leva unha escopeta. Xa. E que estamos no campo e aquí hai moita afición á caza. E que nos está apuntando? Isto é Río Caldo! Isto é a paz! Fora da miña maceira! Ai, fai algo, papá! Ei! Ei! Algo para cear! Como te hago pasear? Que iso? Déxame a min. Un queixo! Non terá un queixo! Cun queixo imos que nos matamos! Mire, mire! Págollo, eh? Sinto do disparo. Non me gusta que os descoñecidos entren nas miñas leiras. Non se preocupe, nós vivimos en México. Estamos afeitos aos disparos. Fala por ti. A próxima vez que queiran queixo, avisen antes de vir. A próxima vez collémolo no súper, non teña medo. Esta xente nova. A miña filla e máis eu sentimos molestalo. É que cando vin a maceira non me puiden conter. Que? Un deses de cidade que vai de labrego? Non, eu sonlle labrego de corazón. Vivía aquí ao lado. Un día. Tielo fillo de Otilia. O mesmiño, eu era quen xogaba na súa maceira, señor Marcial. Abó, xa estou na casa. Vos debedes ser os novos veciños. Eu son Ruta, este é o meu pai, Moncho. Que tal? Na vila todo o mundo fala de vos. Eu son Daniel. Hola. Xa marchaban, só viñeron por queixo. Dicíalle o teu avó o boas que estaban as súas mazás. Eras ti, ladrón aproveitado, raza de ladróns, mangantes bandoleiros. Abó, que che pasa? Vasme devolver as mazás que me roubaches. Onde está a miña escopeta? E agora que lle den? Outra vez. É mellor que marchades, eh? O queixo pagámoslo. Pagar. Pagar vas pagar todas as que me fixeches.
virse a rir de min na miña cara. Non lle gustan os descoñecidos. Saca do medio, Daniel. Nai que vos pariu, mato vos vivos. Avó, tranquilo, xa está. Xa marchan. Veña. ¡Que xa cando está! Veña, Brais! ¡Ni podes, si tú nai! Estes cada día están peor. Xa vai, xa vai! Nada como unha cea familiar. O señor quere pan con queixo ou queixo con pan? Calquera cousa, Ixel, eu cun anaco teño de sobra. Non sei onde o meterá. Mira estas fotos, papá. Aquí soy avó. Este non se che parece, o señor Marcial? A ver. Mira, esta era Otilia, a túa avó. Era moi guapa. Pareceste ela de nova. Listo para Lupita. ¿A que sí? ¿A que sí, bonita? Morro coa fame. E o meu bocadillo? Pregunta yo can. Ixel, aporta. Genial. E agora que? Unha cea íntima á luz das candeas? Pois non tiñan por que molestarse. O meu home xa mercou queixo. Non é molestia ningunha muller. Ademais, co susto que levaron coa vaca. Eu son un amparito. E eu chiruca. Gustanlle as filloas? Filloas. Hai anos que non comía unha. E que non sei se debo aceptar. Vostede non, pero o resto estamos encantados. Isel, o candieiro. Están boísimas. Ixel! Dille a Brais que volva a bicicleta. Teñen que perdoar o servizo. Ai, o servizo. Si é que aínda se está facendo o cambio. Así que é a criada. Calquera diría que a teñen. Pois que eu recorde, Otilia nunca tivo criada. E hai que ver o limpa que tiña a casa, Muller eran outros tempos. A xente era máis sacrificada. E o resto está igual. Igual que antes, quero dicir. Pódeno comprobar, pasen, pasen. Mellor máis adiante. Outro día veñen e preparolles algo rico para cear. Iso teño que velo. Unha gran idea. Un intercambio gastronómico cultural galaico-mexicano. E non podería ser un cocido? Que a min o picante dame gases. Así como vos lo digo. Uns señoritos, con criada e todo. Total, pero que lles vale. Porque teñades que ver como teñen a casa, Feita un cortello. Unha de bravas e 2 bocatas de lúas. Se queredes algo máis, sobrou choupa do mediodía. Está de vicio. Dice que és unha boa choupa. É a señora, talmente sacada dunha telenovela. Pois a filla dun reformatorio. Ou non, porque era a única que gardaba loito. De negro de arriba a baixo. Se cadra interesa ter xente nova na vila, aínda que sexa por uns días. Geliño, queda a lotería de Nadal por aí. E logo non puideches vir antes por ela? A ver se me toca. Eu tamén quero unha criada que me faga o chollo. Hai 2 días nada, Estes viñeron para quedar unha boa tempada. Iso está ben. Van precisar tempo e moita axuda para mañá na casa traballar as leiras. Ai, era cho que me faltaba. Irlle de xornaleira, como se eu non tivese capital. E logo, non tes outro número por aí, Geliño? Ai, Jañetes, non che gusta viñeras antes? Ai, Soledad, que carallo.
Non falo de axudarlles de balde. Estes veñen de México. Están podres de cartos. Tranquilo, que se queren gastar, por min como sei que facerlles un comité de benvida. Con mariachis e todo. Home. A casa non che vale moito. Pero o mobiliario eche outra cousa. Que? Seguimos? Sí, seguimos, sí. Pois, o que pensei pro baño era separar a zona de cortesía da de augas e VC. V que? O inodoro? Ah, o váter. Pois quería separalo do lavabo. Ela, están pelexados ou que? Que? Como vai o deseño? Aquí, a señora. Pensa que mexamos e levamos a cara o tempo. Se cadra, tiñan que reparar a fontanería. Por culpa da bañeira de hidromaxase, sabe? Que non sei se terá suficiente presión pros jets. Os jets? Os chorros. Non me fala dos chorros. O da presión vai depender maiormente do teléfono. O grande ten máis auga, pero gasta máis. E o pequeno é como o grande, pero con menos auga. Collo grande. Fágame caso. E o preferido das mulleres de aquí. Xa sabe. Que? Bonito, Pero xa vai vello, non? Vello? Pero ti entendes de burro. Home, non, pero... Pura raza do país. A este ainda lle queda moito esterco por carrexar. Xa. E canto dis que custa? 1000 euros. Canto? Está ben. Doucho carro tamén, porque me caes ben e és da familia. Oh, sí, da familia. Primos terceiros, por parte de nai. Eu sen sabelo. O carro está un pouco vello, pero ben cha valer. Ajá. E non sería mellor que marcase un tractor? Porque por aquí hai tractores, non? Ai, a patadas. Pero por 1000 euros, ningún chimpín de terceira man. Sí. Pois... que non se diga. Todo sexa por fomentar a denominación de orixe. 1000. Pois ala. Toma, primo. Aí tes. Ajá. Tiveche sorte, porque és da familia, senón... Primos terceiros por parte de nai. E que perdésemos así a relación... Xa teremos tempo de poñernos a día. Bueno. ¡Hijo de la chingada! Ala vai o tacón. A ver como amaña agora. Amañar? Amañá bateu toda. Ia saber o que estrear unha villa. Guapa! Mira unha cousa. Non che interesa unha vaca? Unha vaca? Ai, familia? Esta é Florita. Gelo díxome que había que muxila todos os días. Gelo? E quen é Gelo? Gelo? O do bar, o meu primo. Veña, quen quere ser o primeiro? Vale, vale. Ensinaremos como se fai. Ponse un aquí. Pero ti fixeches iso algunha vez? Non, pero unha vez vin muxir unha búfala nun documental. Dame que non vai ser o mesmo. Non será mellor contratar a alguén? Xa oístelo, abogado. Temos que sacar o rancho adiante polos nosos medios. Así que veña, coraxe, familia. Ruth, pásame o caldeiro. O caldeiro. Aí está. Oi, Florita. Sí, sí. Aí. Vamos.
parece que algo vai mal. Tengo que facelo todo. ¡Ay! ¿Vistes? Pega aquí, Lupita. Pega aquí. Un minuto, papá, que acabo de pillar cobertura. Si no se pode. Sí. Don Ramón Macías. Don Lorca, o abogado do seu pai. Acórdase de min? Sí, acórdome todos los días, señor Lorca, todos los días. Queríame asegurar de que todo vai ben en Río Caldo. Sí, tranquilo. Por aquí estamos todos ben, eh? Alégrame oílo. Supoño que non lle teño que lembrar o moito que está en xogo. Non se preocupe, estamos poñendo moito da nosa parte. Ben. Iso é bo. Teño moitas esperanzas na súa familia. Sí, eu tamén. Estou seguro de que imos conseguilo. Ala, hasta logo, señor Lorca. Falamos. Non imos conseguir, Moncho. Cariño, non te poñas así, pero se isto é pan comido. Pero, Cari, é que eu non nacín para vivir no campo. Asume, o papá non temos madeira de granxeiros. Eu a todo pasaba mal no campamento. Só temos que esforzarnos un pouquiño máis. Esta terra forma parte das nosas raíces e non imos renunciar a ela. Os Macías nunca nos demos por vencidos. Pero nós só somos medio Macías, e mamá nin iso. Iso? Que máis ten se quedamos en herdanza? Sen herdanza. Temos que tirar para adiante, entendido? O primeiro é repartir as tarefas. Cariño, encárgate da casa. Ruth, os animais. Brais, o xerador eléctrico e axudarme a min cos cultivos. Entre todos, faremos quendas para limpar a bosta. O da bosta toca Isel, non? Estará máis afeita, digo eu. Todo vai conforme o previsto. Esta xente é un desastre. Uns verdadeiros ineptos. Cando por fin decían renderse, e podo asegurar que non han tardar moito, os seus terreos pasarán á fundación e poderemos comezar coas obras da nova central hidroeléctrica. É lo que? Imos pescar? Quero estrar a cana? Non podo.
Ia de boa gana, pero teño aí o bo que lle vai parir unha ovella. Voulle botar unha man. Xa. Mira quen ven por aí. Ata logo, rapaces. Adeus, señora. E ti como te chamas? Déxame pasar. E se non? Ata outra, sepultureira. A quen se lle ocorre poñerlle un abrigo a un can? Hai que ser ben da aldea, ó. Aquí ten. Moi amable. Hai que ver que can máis bonito. Ah, é nena. Ah. É que é elegante. A que sí? É que non quero que se manche con tanta lama. Claro, claro. Claro que sí. Mamá, temos que marchar. Oh, sí. Pois nada, Ata outra. Ala. Hai que ser ben fachendosa. E ainda por riba ladróns. Dis que os viron apañando leña no monte de Toñito. Pero que dis, muller, Toñito non ten monte. Vendeullo a... Non lle mercaros ti. Ai, fillos de puta. Vai de terratenente e chora por un piñeiro. Se tal vou pola miña vaca e saímos a dar un paseo. Non é un cabalo, muller, non precisan que as cepillen. Se te ve rir de mí xa podes marchar por onde viñeches. Tranquila que veña un son de paz, Onde deixáchelo estúpido ao teu amigo. Só viña a ver se precisabas axuda. Pois non me viña mal. O meu pai ensinou a muxir, pero é que non lle acabo de pillar o truco. Pois niso podo te axudar. A ver. Toma. Entón, contame, como fas? Pois... tiro daqui. E deste. E dos dous a vez. E a vaca canta bingo. Hola! Vaya merda. Ai, muller, que... Mira. Ti imagina como se fose unha máquina come cartos. Se sabes onde tocar, sacas premio, non? Ves? Sí. Deixasme a tua man. Sí? Vale, ahora prueba a ti. A ser que non lle gustas, Así como se traballa co fouciño. Se pensas ben, é como facer un drive. Ti estás seguro de que é así? Vasme dicir a min como se traballa cun fouciño. A min, que nacín cun destes na van. Non é por criticar, pero... Mira, hai varios xeitos. Pero este é o máis adecuado. Reséntense menos as articulacións. Colle da erva. Puntas. Papá, que fas? Culpa é túa por non guardar o perímetro de seguridade. Sí, claro, e se queres poñe un chaleco reflectante. Se probamos con isto? Non sei, papá. Haberá que consultar o comité de expertos. Florencio, e logo ti por aquí? Mirando un pouco pros veciños. Son chi ben raros estes mexicanos, Raza preguiceira.
Veña, Brais, vai atando burro mentre eu remato aquí. Tranquilo, meu, que veño en son de paz. Veña, ven comigo. Papa, isto como vai? Pero sempre teño que facelo todo. Brais, non vos vou durar toda a vida. Hai que ir espabilando, eh? Veña! Ah. Ai, Federico, aí. Atrás. Vai para atrás, Brais. Ai, quieto, así. Tranquilo, eh? Aí está. Entón. Seguro que está ben atado? Vasme dicir a min como hai que atar un burro, eh? A min? A de burros que atei na miña vida. Veña, fillo, sube. ¡A Muriño! ¡Arre, burro! ¡Vai se vos salvar! Moi ben. Isto xa está. Ten potencia para eliminar un puticlub. Ai, que ben. Ainda me quedamos ollo funcionamento. Espero que non sexa moi complicado. Non se preocupe, muller. A caixa de fusibles vea, non? Sí. Ten que quitar o terceiro, eh? Ah, pois parece fácil. Pero antes, ten que asegurarse de que non haxa nada conectado no enchufe do salón. No enchufe do salón. Vai. Moi ben. Logo sube o machete e volve a caixa de fusibles para colocar o terceiro. Eh? Antes, que ten que facer? Ah, pois non sei, ni idea. Non o sabe? O carallo. Quítalo o segundo, muller. Se non, bum. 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 E eses interruptores para que serven? O de dentro e o da cociña. Corredor. Diante. Atrás. E ese outro? Este outro é o de reposto. O de reposto. Oi, estupendo. Está, Moncho. Temos un problema no camiño. Por aquí non pasa ninguén. Pero que fai, home? Por Deus, non dispare. Que vai pensar a súa familia? Marcia, lobe, baixa a escopeta. Ainda te vas meter nunha boa. O camiño é meu. Vistes o burro? É que saiu correndo, non sei onde anda. Que dis? O burro, que saiu correndo. E iso que decías que estaba vello, meu primo? Xa, pois teño que atopar. Che. Por aquí non pasas. Bella. Pero os camiños son públicos. Non me pode prohibir andar por eles. Non? Ah, depende. De que? Tens escopeta? Non. Mira, é mellor que lle pague o dereito do paso. Faime caso. Digocho como primo teu que son. Marcial é un testán. Moi boa persoa, pero un testán. Canto me pide por las... Cago en todo. Como deas un paso máis, féndoche a cabeza, eh? Ai, Monchiño, coidado. Marcial, que nos coñecemos. Tranquilo. Non se poña nervioso. Este hombre non atende a razóns. A tarifa habitual son 1000 euros. Como? 1000 euros? Pero iso é un atraco. É tarifa. Xa. Vale. Se non hai outro remedio... Isto non me pode estar pasando a min. O portador. Fin. Listo? Listo? Tan listo. Déixame falar con el. Deixou pasar, home. É de fiar. Como a da familia. Porque ti mo pides, eh? Pero estes non poñen un pé na miña casa. Ajá. Marcho, cariño.
Xa non aguanto máis ese cheiro, Moncho. Teño metido no nariz. A min pisou unha vaca. Eu teño cu desfeito de tanta bicicleta. Canto máis temos que aguantar? Canto máis? Somos persoas humanas, polo amor de Deus, non animais. Papá, queremos volver a México. Son un fracaso. Como cabeza de familia falleivos a todos. Estamos en un can. Ai, Moncho, por Deus. Que non estou para bromas. Como imos estar sen un can? E os teus negocios? Foron todos o carete. E a nosa casa e o bungalón Acapulco. Embargados, non temos nada. E os cheques que estás firmando? Sen fondos. A que se vai montar? Co que lles gustos daqui sacar a escopeta para mañar as cousas. Van facer tiro prato con nos. Se queremos sair adiante, non nos queda outra que cumprir as condicións de meu pai. Temos que esforzarnos. Temos que seguir o exemplo de Isel. Eslombouse desde que chegou. Se os señores non precisan máis nada, eu marcho. Non grazas, Isel, pode serte. ¡No! ¡No! ¡Isel! ¡No! ¡Isel! ¡Isel! ¡No podes irte! Podo, non podo. No, Isel. Ti és da familia. Ti és unha Macías máis. Se ela non queda, eu tampouco. Senta aí. Non se vai render ninguén. Se os nosos antepasados foron quen de traballar a terra coas súas mans, nós non imos ser capaces. Eu acabo de facer a manicura. Manual do perfecto granxeiro. Colla un par de guantes, nin moi axustados nin moi frouxos, e proceda a colocalos nas mans. Sente diante do animal, neste caso unha vaca, e sitúese paralelamente ás súas glándulas mamarias, deixando un espazo entre ámbulos dous de 20 centímetros. Prepárese para a manobra de extracción do leite. E voilà, xa temos o noso caldeiro cheo. seguindo o millo. O millo? De súpeto comezou a disparar, non sei. Eu collín a Lupita e saímos correndo. Ai, pobriña. Canto medo debiches pasar. Agora xa está claro. Deus non quere que quedemos aquí. Se cadra a culpa deste incidente é nosa. Como que nosa? Nosa non, Moncho. Nosa non. Está ben. Túa, que non te esforzas por integrarte na vila. Pero estamos tolos ou que? Hai que empaparse da idiosincrasia local. A xente de aquí é así, natural. Claro, muller. Ti non te preocupes. Xa aprenderás. Pero, papá, eu non fixen nada. Fixeches, claro que sí, Ruth. Ofendíchelo coa túa indiferenza urbanita. Quero que vayas a casa do señor Marcial e que te desculpes como unha boa veciña. Vamos, estás na casa?
Manuel, és ti? Non son Manuel. Son Daniel, o teu neto. Por que non me avisaches que ias de pesca? Esta cana túa é unha maravilla, Manuel. Tesma que emprestar un día. Claro que sí, cando queiras. Pero antes temos que facer a comida. Queres me axudar? E logo ti quen ven sendo? Son o teu neto, avó. O teu neto. Hola. Veña, vai. Quero falar co teu avó. Ruth, agora non é o momento. Ese home é un psicópata. Otilia, Otilia, ven merendar comigo. Pero ves como está fatal. É un home maior. Non deberían deixalo solto. Non é un animal, Tratou de matarme, é un psicópata asasino. Pero ti de que vas, Que ves, a nosa casa a insultarnos? Pois fora de aquí. Como que irás, pero logo non chores cando faga algo que non teña remedio. Que lisques. Como vedes aí? Un pouco máis á dereita. A dereita logo. A ver. Sí. Non, mellor á esquerda. Aí. Perfecta. Ai, que? Que te dispersas. Avó. Avó. Que foi? Ainda non me dixeches que querías para Reis. Xo sabes. Que me devolvan a miña escopeta. Iso que quero. Iso non pode ser. Por que non? Porque desde que chegaron os Macías volvicheste de gatillo fácil. Calquera día dasnos un desgusto. Nada. Babecadas. Se cadra podías facer un esforzo por entenderte con eles. Iso nunca. Os Macías son mala raza. Faime caso. Nunca me vas contar o que vos pasou? A ti e ao avó de Ruth. Sei que antes erades amigos. Bos días. Bos días. Hola. Hola, bos días. Que tal? 2 refrescos e 2 vermús. Lupita, saúda a este camareiro tan simpático. Xa observa o meu fillo na mesa. Díchelo, modeliño. Onde pensa que está? Non desfile. 2 vermús e 2 refresquiños. Ti tamén es fan? Teño toda a discografía. Deixo cha cando queiras. Pois grazas. Se queres, paso pola tua casa, facemos unha sesión. Lito. Ese perde aceite. E dis que é marica. Mira ti, tantas televisións e aí tel o resultado. Ai, que peniña. Xa postos a integrarte, podías escoller un amigo menos... Papá, non sexas carcan. Que son máis desagradable. Ai, nunca me afarei os ruidos do campo. Ei, ese de fora non é vos un... Anda carallo pa concerto. Eso aí vos un Pavarotti. Como? Mi madriña, que cousa. Vostede cree? Home, Ai, teñalle que presentalo ao meu Lucas. Lucas. O meu cabalo. Ah, De futs. Ocho!
Se queres podo conseguirche unha femia. Non vai ser necesario. Grazas. Ben, teño que dicirvos que estou moi orgulloso da nosa familia. A falta dunhas mans de pintura, a casa está quedando como nova. Grazas, Cari. Os animais están sans e ben atendidos. Certo é que o burro ainda non retornou, pero esperemos que o faga antes ou despois. Polo. En canto ás leiras, podemos dicir que nas leiras non fixemos avance ningún. E como esa era a túa responsabilidade, terás que conformarte co pescozo. Eu? Tamén é cousa túa. En calidade de coordinador. E teño que dicir que desempeñei o meu papel á perfección. Merda. Brais. Como buscar culpables non conduce a nada, dado o teu fracaso, Brais, teremos que contratar un experto en cultivos. ¡Hola! Que boa pinta teñen esas fabas. Sentimos molestalo. O meu fillo Brais e mais eu queríamos lle pedir uns consellos sobre agricultura. Non teño tempo para tertulias. E non son fabas, que son chícharos. Ah, sí, chícharos, claro, por suposto. Mire, pagaríamoslle polo seu asesoramento. A miña tarifa son 1000 euros. Vale. 1000 euros. 1000 euros é unha barbaridade. A Amparito deulle 1000 euros polo piñeiro que lle cortaron. Sí. E a Gelo outros 1000 polo dereito de paso. Sí, pero a Gelo deillos para Marcial, porque tiña unha escopeta. Eu tamén teño unha escopeta. Quere que vai a buscar? 1000 euros sonlle moitos cartos, eh? É que pensa que os meus coñecementos valen menos. É a experiencia de toda a miña vida. Parece que non nos queda outra. Eu creo que deberías ir pensando en mercar unha escopeta. O portador. 1000. Gracias. Aí ten. Espero que pague a pena. Que? Están plantando fora de tempo. Xa. Como? Que quixo dicir? Aquí o único que se lle dá no inverno son os chícharos. Sabía que non era culpa miña. E xa está. Iso é todo. Por 1000 euros. Por 500 tamén lle dicir, eh? A próxima vez procure relear, que non lle está a vida para andar tirando cos cartos. Que queres? Non estás nada guapa cando te enfadas. E ti es un tarado. Oxe, cal toca? Doutor Jekyll ou Mr. Hyde? Toma, Estás de broma, non penso subir a tua moto. aínda que saiba onde está o burro que perdestes. Agarra. Por Deus, non me mate. Pido yo polos meus 7 fillos e miña nai enferma que está en México. Tranquila, muller. Estou aquí para defenderte. 7 fillos. Pero que pasa? É que aquí a escopeta ven de serio. Moncho, por Deus, non deixes que nos mate. Chegaches. Podese saber que fas apuntando a xente honrada. Cari, que tengo unha escopeta. De honrada nada. O cheque non ten fondos. Que non ten fondos? Como? Como que non ten fondos? Ninguén me mete un cheque sen fondos. E menos uns guiris. Pero non éramos
terceiros por parte de nai. Dai, caraguiri! Non lles quites ollo de enriba, eh? Non teñas medo. Estes pagan. Vale, tranquilo todo o mundo, eh? Tranquilo todo o mundo. Isto solucionase cunha chamada de teléfono. Vale, non hai cobertura. Un segundo. Quietinho aí, tranquilo. Aqui. O que passou? Eh? Aham. O que passou? Aquí estás. Foi unha sorte que atopases. Se queres podes marchar, xa me ocupou de leválo para casa. Ah, non dixo nada. Antes teño que falar da recompensa co teu pai. Non contes con ela. A tarifa era 1000 euros, non? Xa sei que nos chaman os mileuristas, pero non ten graza. Se te contara. Meu ben querido abogado Lorca Acevedo, mire, teño un pequeno asuntiño que me gustaría tratar con vostede. Sí, claro, dígame. Como van as cousas na terra do seu pai? Candentes, abogado, candentes. Mire, non habería forma de, non sei, ingresarnos cartos a conta da herdanza? Non. Non? Como non? Non así polas bravas? Señor Macías, pensei que quedara claro. Para superar a prova só pode contar cos seus propios recursos. Pero vostede nunca tal me dixo. Non o dixen. Oh. Que cabeza miña. Xa, pero mire, abogado, non hai forma de que nos faga un ingreso pequeno. Bah, pequeniño, eh? O seu pai insistiu moito. Cos seus propios recursos. Ben moi claro no testamento. Xa, pero que iso non pode ser. É que así é imposible que o consigamos. Vamos, é que así é imposible que cheguemos vivos a mañá. Nada de asignacións ata que cumpran o acordado. Supoño que non será un grave problema. Non, non, claro que non. Adeus, e sorte. Pero mire, señor Lorca. Señor Lorca. Todo conforme previsto. O Macías non van superar a proba. Hoxe collo o avión para Galicia. Será un porrón definitivo para o noso proxecto. Quería che pedir perdón polo do outro día. Ti non és quen ten que pedila. Tes razón, deberías de ser ti. Preferíamos teu avó. O meu avó ten principios de Alzheimer. Hai 2 meses comezou a facer cousas raras. Por iso vivo con el. Sinto non o sabía. Non é culpa túa. Ninguén ten a culpa do que lle pasa. Ademais, gusta este sitio. Sí, a min tamén. Que salgan no baño. Non que eu saiba. Coas emocións, soltaselle o ventre. 400 euros en comida, a ruína do meu negocio. E o cheques en fondos que nos meteron. A min devolveronme das obras. E a min o do Consello. Os meus anos de experiencia merecen algo máis. E a miña señora quedoume a deber un lote de cremas. Chiruca, tío teu, sí. Xa dixo Marcial, son mala raza, de tal pai tal fillo. Un primo segundo dele xa intentara montar unha barra americana na palleira. É certo. Aquilo fora un escándalo. Escándalo foi que o alcalde non lle dera o permiso. Non podemos permitir que nos tomen o pelo. E logo que facemos? Chamámolo cobrador do frac? Mellor o gaiteiro do Moroso que é máis efectivo. Ou pagan ou de cabeza ao río. Non permito que ninguén me tome o pelo, a menos uns guiris. Ao río! Ao río! Sí, señora! Genial! Unha festa da auga! Os ricos como porcos se van rir de nós. Vas a ver quen somos nós, vamos. Eses mexicanos.
Onde van todos? Boas noites. Boas noites. Se isto non se amaña, caña, caña, caña. Se isto non se amaña, caña, caña, caña. Se isto non se amaña, caña, caña, caña. Adiante, atrás, un, dos, tres. Macías, ladrón, son 2 millóns. Macías, ladrón, son 2 millóns. Tacón, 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 punta tacón. Macías, cabrón, traballa desde hoy. Estar aquí ás escuras non ten moito sentido. Mellor. Así pensarán que non hai ninguén na casa. Foi idea genial, papá. E como descubriron? Aquí fora hai unha festaza! Pero que fa? Solta, Lito! Solta! Só queremos a Bocho! Os demais non sofrirán dano ningún! Nese caso, eu marcho pra cama que mañá é outro día. Ixel! Moi ben, pero mañá o señor vai limpar o pó de toda a casa. Todo isto é unha parvada. Non temos nada de que avergonzarnos. Merda de interruptor. Merda de casa. Pero non hai nada que funcione. Tranquilo, xa vou eu prender as luces.Ais, onde vas, fillo? A quen buscan é a él. Eu aínda non teño idade para asinar cheques. Agora que parecía que nos estábamos a integrar. Estamos, filla, estamos. O mellor é que vayamos dormir, eh? Xa veredes como mañá todo parece moito mellor. Se non nos asaltan pola noite, esa xente é capaz de todo. A palleira está ardendo. Ei, ei, ei! Calade! Non escoitades? Pagade o Piñeiro, ladróns! Amparito, que obsesión polo megáfono, eh? Se non pagades, ides cobrar! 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 Se non pagades... Lume! Se non pagades, ides cobrar! Se non pagades, ides cobrar! Lume! Lume! Hai lume! Hai lume! Lume! E agora que facemos? Pois o primeiro mantén a calma. Nestes casos, o máis importante é non deixarse levar polo pánico. Se cadre mellor que lle lo explico os de aí fora. Solta tu cabecito! Podías botar unha man. Xa teño conta de Lupita. Otilia! Otilia! Estás na palleira? É este que lle pica. Otilia, non te enfades, muller, que che saguen rugas. E non lle senta nada ben a unha cara tan bonita como a túa. Estate vacilando. Non, tranquilo. Vou acompañar a casa. Ti mentres remata aquí. Ven conmigo, anda. Imos dar un paseo. Que bonita es, Otilia. ¡Vamos! Estaba preocupado, se non sabía onde buscar. Que fixo agora? Nada, tranquilo. Só está algo desorientado. Bueno, meter na casa, vale? Non marches. Adeus, Otilia. Despois vémonos na palleira. Adeus.
Ten ese nome metido na cabeza. Era o nome da miña avó. Teño que marchar. Falamos logo, eh? Veña, vamos. Pois enseguida que saístes vos, xa entrou el. E ofreceume unha manchea de cartos polas miñas terras. Se non che dese pola canción protesta, eses cartos eran para nós. E para que vai querer ese abogado os terreos no co do mundo? Claro, para facer un centro comercial, cun multicine, varias hamburgueserías... Pero ti... Iso sería a nosa ruína, home. Pero atraerías estranxeiras, Geliño. Moito criticaros de fora porque non lle teñen apego á terra e despois véndese por 4 pesos. Pois seguro que non son a única. Porque me preguntou se habería alguén máis que lle puidese interesar. Pois xa tardas. Coa deliras que temos que non hai quen dea un can por elas. Veña, muller, toma nota que che dou un número. Estamos consternados. O incende da palleira é a nosa ruína. Non sabe como lamento o incidente. Estaba todo na palleira, os fertilizantes, as sementes, os sachos. Sen dúbida é unha contrariedade. Pero os termos do testamento son claros. Se pasado prazo non hai colleita, acabouse. Pero canto tempo nos queda? Se non recordo mal, o prazo remata... mañá. Como que mañá? Non me diga que sin ler esa parte, non pode ser. Seguro que yo dixen, eh? Pois non mo dixo, non. Sinto moitísimo, de corazón. É que... é imposible ter unha colleita de hoxe para mañá. Xa. Unha mágoa. Se queren o meu consello, aproveiten o que queda do día para facer as maletas. Non fai falta que me indiquen o camiño. ¿Aló? Sí, son eu. Por suposto que estou interesado en mercar esa terra. Sí. Pois acabouse. Temos que volver para México co posto. Estamos nas ruínas, Abeliña. Non me importa, meu rei. Sempre que esteamos xuntos. Voulle levar isto a Daniel. Non tardes moito, nena. Ainda tes que facer a maleta. Acabouse, filla. Non sei que vai ser de nós. Imos ao monte buscar estrume. Hoxe non vou poder, avó. Teño cousas que facer. Voulles axudar os Macías. O qué? Ti non vas facer tal. Os Macías son Mala xente, sí. Xa sei o conto. Pero hai unha parte do conto que nunca me contaches. Non sei. Ti veches que querela moito, verdade? Dime, que pasou? Non tiven valor para falarlle. E o Manuel levouna con el para México. Eu tamén quero moito a Ruth. Pero se non facemos nada, marchará. E nunca máis a volverei ver.
Os Macías van a perder todo por culpa dese abogado. Un tipo de fora o que non lle importa unha merda esta vila. Creo que ese son eu. Boas tardes a todos. Boas tardes. Hola, boas tardes. Un cafeíño, señor abogado. De acordo. Pero antes... só me quedan por marcar as súas terras. Asine e despois nada de café. Tomamos un viño do bo para celebralo. A ver onde atopa, porque aquí... Que iso? Non te metas no que non é cousa tua. O señor Leiro aquí presente estaba vendendo as terras que ten no val de Río Caldo. As terras do val? E para que quere ninguén esas terras? Hai anos que están a monte. Bonito, ¿eh? Podría asegurar que este sí ten fondos. Non o fagas. Perfecto. Vou sacando o viño. Na outra ocasión. Moi ben. Parabéns, señor abogado. Xa conseguiu o que quería. Agora díganos a todos... para que queres as terras? Un encoro. Xa mercaron todas as terras. Só lles queda unha parcela. Cal? A súa. Demasiado tarde. Mañá a estas horas esta terra xa non será nosa. A non ser que consigan amañar a casa e ter unha colleita, non é así? Meu rei, como imos facer iso para mañá? Aínda que ti nos axudes é imposible. Sería necesario a axuda dun exército inteiro. Papá, vas flipar. Vinde todos. Pero que pasa? Pero que... Que fan? Veñen a axudar. É de balde. Amparito, Chiruca, portas e ventás. Florencio, cárgate do interior. Moi ben. Gañete máis eu quedamos por fora. Se o atopa. E eu que fago? Farnos de pinche. Dame a pintura. Veña, bonide, que non hai tempo. Nunca pensei que chegaría a estar tan orgulloso da miña xente. Xente de aldea. Todo corazón. Onde estáis el? Ten que ver isto. Para min que xa se vai integrando. Ahora, veña, que facemos mirando? Temos unha palleira que arranxar. E vos que facedes aí para? Empezar a mover o club? Onde está a palleira? Por aquí. Está todo correcto. Parece que a casa pasou o exame. Agora imos comprobar a colleita. Ai, pero tamén había que sementar. É que acabamos de fumigar e está toda a leira enlamada. Non levan o calzado axeitado. Canto antes rematemos con isto mellor. Vale. Pero, por favor, abogado, por favor, non hai que ser tan literal, eh? Seguro que meu pai estaría moi contento, só con que o intentásemos. Veña, señor Mesías. Acabemos de unha vez. Bo día para pasear polo campo. Iso parece.
Parabéns. Gracias. ¡Viva o señor Bravo! Quero os meus chícheros de volta en canto marche ese chupatitos, Abogados. Raza preguiceira. Grazas. Aló, veña, bótame unha man que estou mallado. Como, pero que faz aquí? Vin traer isto. Se cadra ás veces perdo a cabeza. Pero non o sombreiro. E non son un ladrón. Muchas grazas, señor Marcial. Sente. ¿Qué? ¿Vemos iso? Lorca, estás seguro que lle deixes ben o voto? En fin, parece que o conseguistes. Nunca pensei que seríades capaces. Sí, señor, moi ben. Estou orgulloso. Pero teño malas noticias, fillo. Sentindo moito, preferín gastar todos os meus cartos antes de morrer. Estes últimos meses foron de festa rachada. Viña, mulleres, máis mulleres, máis viño. Pasei no bárbaro. Isto non pode ser certo. Me parece que ao final non van ter sorte. Seguro que isto é legal? Por suposto. O seu avó estaba en plena facultades antes de morrer. Calade, calade. Volva a poñer o chismes. Pasei no bárbaro. E por iso só vos podo deixar en propiedade as terras de Río Caldo e máis la casa. Unha última cousa. Marcial, estás aí? Supoño que sí. Mala erva nunca morre. A ti, quero che deixar a miña cana de pescar. Sei o moito que che gustaba. E que non era o único meu que che gustaba. Toma! Sempre foi un fachendoso. Moi ben. Foi un placer. Sei que sabe onde está a porta. Ei! Un momento! Un momento! Hai moito que facer. Temos que converter esta casa no noso fogar! Fillo.